Ai, a saúde. Non lle damos importancia ata que nos falta. Ou ata que a cousa non ten moita solución. Morrer. Parecer. Espichala. Subiu ao ceo. Estirar la pata. Apagarse a vela. Palmar. Quedarse. Palmala. Finar. Ir por pés por diante. Fenecer. Criar malvas. Expirar. Perecer. Pasar a mellor vida. Escuchar. Hoxe imos ver se os galegos sabemos coidar de nós mesmos, do noso corpo, e tamén imos aprender como coidan de nós os profesionais da saúde, antes de chegarmos ata aquí. No programa de hoxe imos ata Kings, en Melón, para falar cunha enfermeira de atención primaria e os seus pacientes, a ver cantas palabras referidas ao corpo e á saúde dou cazado. Consultarémonos despois cunha especialista en traumatoloxía que nos a falar con palabras algo máis complicadas, e tamén imos ir a Pontevedra na busca de remedios máis tradicionais. E por último, logo de visitar unha botica con moitos anos para ver con que se curaban os nosos entregos, imos ver se nos relaxamos na Arnoia, nun dos moitos balnearios que temos no país. Cando nos atopamos mal, o primeiro no que pensamos todos é en ir ás urxencias dun hospital. O que deberíamos facer, e moitas veces non facemos, é acudirmos aos centros de atención primaria. Nas zonas rurais galegas, preto de 2.500 enfermeiras de atención a domicilio son o enlace entre o médico e máis os pacientes. Aquí en Kings, na provincia de Ourense, Eva atende unha media de 30 pacientes ao día. A maioría son persoas de idade e case sempre co mesmo tipo de doenzas. Matías Tarrío? Senta aí, Matías. Hola, que tal? Hola, Matías. Eva, ti xa levas anos exercendo como enfermeira rural. Resultouche difícil entenderte cos pacientes? En xeral non, porque cando xa levas un tempo traballado, traballas sempre na mesma zona, entonces o tipo de palabras que empregan, expresións, son moi parecidas. Por exemplo, para referirse a insulina, utilizan isolina, ou inducción por inxección, ou expresións como, por exemplo, tirar o sangue para facer un análisis, ou tirar os puntos, cando veñan a sacar os puntos. E despois expresións como boa má cabeza, cando queren decir que están mareados e que se notan así como unha certa inestabilidade. A veces a xente que ven de zonas máis alonxadas, na zona da montaña, igual sí que resulta un pouco máis complicado entender o que queren decirche. Pero bueno, o único é preguntarlles un pouco máis, indagar, acabas a entendelo sin problema. E a xente ten vergoña para contar o que lle doi? Home, a todos nos resulta un pouco complicado cando falamos de determinadas partes do corpo, sobre todo aquelas máis íntimas. Por exemplo, empregan moi habitualmente o caño da orina para referirse á uretra ou a zona do curso para referirse ao recto. Pero bueno, nos a veces, mesmo os profesionais, acabamos empregando ese tipo de expresións. E utilizan eufemismos para referirse a algunha parte do corpo ou a algunha enfermidade? A veces empregan a expresión incomodeime. Eu ao principio non sabía se referían a un estado de ánimo ou a algo físico. O que queren decir con iso é que están como enfadados, entonces que se notan así como nerviosos, incomodados. Ao longo de 50 anos en esta profesión, esta especialidade de obstetricia e xinecoloxía, claro, vese cambios nas actitudes das mulleres en estas consultas. E a muller antes non sabía falar de que teña unha vulva ou que teña unha vaxina, non sabía que o marido tiña un pene, para entendernos, non? E a mí chama moito a atención que oí, fai tempo, claro, fai moito tempo, máis de unha vez, que lle chamaban a vulva a boca do corpo. E ten un seu sentido. Hai unha boca e hai outra boca, a boca do corpo. Bueno, e non era infrecuente que a muller viñera aquí e dixera: doutor, veño porque estuvo o meu marido de vacacións e eles andan polo mundo e xa se sabe que teñen que ter as súas cousas e quero que me diga a ver se me deixou algunha enfermedade, se me deixou algún contagio, se me deixou algunha enfermedade das mulleres, enfermedade das mulleres, que ás veces eran dos homes, pero... Flaviano Bernardo? Flaviano.
Pásame por aí, séntese aí. Ai, Fabián. Non, eu penso que non. Para que era? Para facer... Sí, as curas da mau. Da mau. Moi ben. É logo que lle pasou. O dedo. Pois parece que é un corruncho ou así unha cousa infección ou eso sí que non sei, claro. E entonces empezou a porse morado e eso todo e seguía todo para arriba como se fora unha cousa de enfermedade e tal que era sei o que era. E dolle moito? Bueno, bastante. Bastante, sí, subía por aquí a sombreiro. Pero bueno, agora de momento vamos andando. Agora dolle menos, non? Agora sí. Porque mollou. Si mollou, ao lavarme sempre pasa algunha agua a mao. Pois xeme, nunca estixe. Teño ali, si. Ah, xa está moito mellor, Sí, porque lle tiño botado unha crema tamén, non sabes? A crema que lle enseñei a... Que lle enseñou o médico. A médico, sí. Sí. E Está moito mellor. Sí. Outro día estaba moi inflamado, verdad? Estaba perdido. Hoxe xa non supura, xa non bota nada. Puxenlle algún alcalitro, metieron en agua de alcalitro. Ai, sí, eso é bo. Sí, dice que é bo. Agua de alcalitro, Pero que é fervida, agua de alcalitro? Fervido o alcalitro con agua. Despois Pero que é o eucalipto? O eucalipto. Ah, ben, ben. Sí. Tenderlle man a alguén. Ter man esquerda. Te vou comprar algo? Termán de ferro. Untarse as mãos a un. Sacar ya un de entre maus unha cousa. Ter man da vida. De segunda mão. Pasar a man polo lombo. Filo a man. De man en man. Anda cunha má adianto con outra detrás. Dígame, Rosa, para que viña? Viña para mirar o azúcar e a tensión. Moi ben, pois casi empezamos pola tensión. A tensión. Neste lado, neste outro. Sí, neste. Sempre moi ben. Neste, ben. E dolle algo máis, Rosa? Sí, daime a cabeza moitas veces e doime por aquí as cervicales e... Bueno, dai todo. Esas cousas do lombo son Nós complicadas. tamén non é que nos cuidemos moito, andamos a chuvia, ao frío e a todo. Ai, pois hai que cuidarse. Aunque nos así. Está ben, Rosa. Tamén A ben. tensión está ben. Bueno, pois sí, gracias a Dios, porque sempre a teño alta, nunca me está ben. Cando alta, cando baixa, Vamos a mirar o azúcar. azúcar. Neste dedo? Sí, Pinchaciño. Doi iso? no, a veces non doi nada. Xa son moitas veces que eu teño feito e non me doi. E ademais que ela tamén o fai con todo, Ah, sí. con toda a atención. Aprete aí un pouquiño. Sí, sí. Non sangra moito, pero... Ben, está ben tamén. Tamén me está ben? Sí, Ai, todo que- ben hoxe. Carajo, pois... Hoxe xa todo ben. Rosa, hoxe me parece que tamén viña a facer un electro. Non, xa o fixen outro día. E Matías tamén, si quere, tamén lle facemos un. Para ver. No, aquí a practicante é moi graciosa que che damos os consellos. Que ben vou quedar. Sí, é verdad que sí. Pase, José María. Séntese ali un momentito. Que tal anda? Que tal estos días? Ando mal. E logo de que? O ácido úrico. O ácido úrico. Outra vez? Pois sí. E cando lle empezou? Bueno, eso xa hai tempo, pero... Si, xa teno de ser. Sí. Pero estos días peor. Pois onte peor. É que lle doe? Aquí un pé. O pé? Sí. E dolle algo máis? Non, máis nada. Pois a min ainda me doi o lombo bastante. Non é cho lombo? Sí. Dámoslle algún remedio caseiro ou que facemos? Eso, a verdad. Non, o mellor, xa sabes. O especialista. Un especialista. Sí. E terá cura? Home, eu penso que sí, tamén se non ten cura a tua idade. Que ti que che acorda agora? Así de remedios de vello, sabes se che acorda? Logo, cando había así unhos furunchos, unhos granos, poñíanlle fariña de millo, amasada, quente, fervendo en leite, e quente para que rebentaran. Eu eso contaba. E dicía meu pai que un irmão que morreu del, dicía, diu ahora desde que soy falar de apéndice, e iso, dicía, meu irmão debeu morrer de apéndice, que andaba a voltas con dolor de barriga, e dabanlle unha copa de gas. Mira que remedios había antes. E había aquí un señor que era curandeiro de personas e de animales. E dicía, se as mulleres souperan o boa que é a malvela,
facerían nos prados como as vacas a erva. A sarna era unha cousa que era terrible. Ademais pegábase dunhos aos outros. E untarse, facíase xofre, e cun pouco de agua untábase, iso era terrible. Despois o olor duraba hasta meses na casa, non había quen aguantar. Vou dicir eu que facemos nós. Desde que demos as asunturas, sendo rapazas, para non ir á cama para que non quedara o cheiro, dormimos no forno. Luísa e Carmiña son de Ventosa, na Golada. Pois xa nos acordamos de ben cousas, Carmiña. Bueno, Arredemos. Nós agora como estamos de señoritas. Marchei na busca dunha especialista médica para intentar dar cunha solución ao meu mal. Tiña que ter sentidiño e deixar as cousas da saúde nas mans dos profesionais. Que tal, doutora Sista? Que tal? Encantado. Benvido. Dime, como é o teu nome? Matías. Cantos anos tes, Matías? 27. E cal é o motivo da consulta? Pois veño facer unha revisión porque non me atopo nada ben. Doime o lombo bastante. Poderíasme concretar un pouquiño como é esa dor? Pois é unha dor forte. Así máis contra arriba, contra o pescozo. E a túa profesión, a que te dedicas, Matías? Eu son cazador de palabras. Ah, bueno, pero faz moita lectura, estás moitas horas sentado... Non, ler non leo moito, máis ben ando conducindo por aí. Pois vamos facer unha exploraciónciña, se che parece, vale? Vale. Ven para cá. Agora non miredes. Mira, en principio, xa che digo que a alineación é correcta, as omoplatas están as dúas simétricas. Agora vamos facer un poquinho de mobilidade co pescozo e co lombo tamén, sí? Entón, ves, aquí teríamos un momento de extensión que en principio, bueno, está un pouquinho limitado nos últimos grados, igual as lateroflexións tamén un pouquiño, as rotacións, en cambio, en principio estarían libres. Imos dobrar cara adiante, deixando pendurar os brazos para adiante, colgando así, moi ben. Tes algunha vez formigueiros ou sensacións de adormecimentos nas maus? Sí, a veces sí, nesta un mano. pouquiño. Estira ben os dedos, como se fora un abano, así, forte, forte, moi ben, de acordo? Ben. Fai así, como dúas argoliñas cos dedos, aí, e apreta forte, moi ben. Ben. Ben, imos ver agora os reflexos. Está ben. Deixe flojiño así, flojiño. Moi ben. Deixe agora. Está ben. Entón agora, Matías, vamos a facer unhas radiografías, vamos a ver esta zona das cervicais e tamén da columna lumbar para ver que tipo de vértebras tes e así pois xa che podo orientar un pouquinho máis, sí? Lombo, a parte traseira do corpo que vai desde o pescozo ata a cintura, ven do latín lumbo, palabra que nesa lingua significaba a parte baixa do lombo, os cadrís. Como sinónimo do lombo, tamén se emprega o plural as costas. En galego, lombo tamén significa a carne dun animal nesa parte do seu corpo, que no porco recibe ademais o nome de raxo. Lombo tamén é a parte dun libro pola que están unidas as follas. A palabra espalda, que debemos evitar porque é un castelanismo no galego, ven do latín espátula, que significa precisamente a parte alta do lombo. Ben, Matías, mira, aquí temos xa as túas radiografías, isto corresponde á zona do pescozo, vértebras cervicais, e aquí temos tamén o lombo, as vértebras lumbares, con unha composición e unha alineación correcta, na parte, o sea, no que é a visión frontal ou anteroposterior. En cambio, se vemos nas laterales, temos un pouquiño rectificadas as curvas que serían normales, tanto na zona cervical como lumbar. O teu caso, creo que o que ten máis interese é o componente de contractura muscular. Isto está en relación ca túa tensión do traballo, da vida un pouquiño apurada, e creo que eso que se trata simplemente dun cuadro de contractura e de cervicalgia ou lumbalgia tensional ou mecánica. E iso ten cura? Sí, claro que sí, Matías. O que necesitamos, dado tamén a túa corta idade, é, sobre todo, tratar de relaxar eses músculos, vale? Isto dispoñemos agora e vai moi ben o tratamento con fisioterapia e con balneación, sabes? Con hidroterapia, masaxes, todo co obxecto de relaxar esa contractura. En resumen, Matías, o que necesitas é relaxarte. Durante os moitos séculos en que se ven escribindo en galego, quedou demostrada a utilidade da nosa lingua tanto para a literatura como para o discurso científico.
Sobre a saúde e a curación temos grandes obras nos dous ámbitos. No literario, podemos destacar Escola de Menciñeiros, de Álvaro Cunqueiro, na que o autor escribe sobre personaxes reais e imaginarios e recolle crenzas e tradicións populares para a saúde do corpo. Un exemplo de obra científica sobre a medicina é Análise existencial do home galego enfermo e outros ensaios, de Domingo García Sabel, que, por certo, prologara a obra de Cunqueiro. Estou desfeito. Estás como unha cabra. Parece un espantallo. Paus en folgos. Andar como un río. Estar feito un abril. Prender na fala. Está como un espicho. Parece que dormeu no moeño. Está mal do texto. Está como unha chiva. Estás como un buxo. Estou que aquí me pouso e aquí me levanto. Está como un fiuncho. Marchei ata Pontevedra, ata a consulta dun dos máis famosos recuperadores físicos do país, Xosé Luís Torrado, o Bruxo. 1 millón de persoas levan pasado polas súas mans milagreiras. Deportistas de élite, artistas, toureiros e xente do común. E por que non ia ter conta o Bruxo deste pobre cazador? Hola. Hola, Xosé Luís. Hola, moi buenas. Que tal? Benvido á túa casa. Xosé Luís, que palabras usa a xente cando se dirixe a vostede que lle chamaran a atención? Veñan porque si lumbagos, que ora se falan roturas de fibra, contracturas, pinzamentos, son outras cousas, o sea, ahora é moi distinto, repito, a xente ven conocendo a donde ven. Que opinión lle merecen as prácticas dos compañedores? Moi boas, é que claro, isto é moi largo. Eu, na época miña, eu teño ahora 73 anos. Eu empecé sobre 19 anos con lesións. Eu fui un campeón de España, tuve problemas musculares. E eu fun precisamente a esos compañedores fabulosos, almanciñeiros. Pero eles foron os verdadeiros artistas. Eso non me cabe duda. Eu, onde empecé a aprender, foi con eles. Nosa riqueza en Galicia foi soberbia. Eu curei unha lesión con un barro, dicían un barro daquela hoxe xa sei que é unha arcilla verde que nace en unhas zonas determinadas, pero eso antes era de tradición das casas dos abuelos, bisabuelos e tal. Hoxe a diferencia, repito, me entendes, é moi distinta de que hai literaturas e hai cousas, reconhecementos, e logo temos o contacto de estar a volta ao mundo. Eu din a volta ao mundo. Eu creo que hai máis mentiroso agora que antes. Do latín ars medicina, locución que significaba arte de curar, medicina, medicamento, remedio caseiro, proceden dúas palabras galegas, a culta medicina e a popular menciña, que ten as variantes manciña e meciña. As dúas formas, medicina e menciña, úsanse para denominar a sustancia que serve para aliviar ou curar enfermidades, isto é, os medicamentos. Hoxe adoitase usar menciña para facer referencia a aqueles remedios máis caseiros e os menciñeiros ou manciñeiros son aqueles que curan con estes remedios. Para referírmonos á ciencia que estuda o corpo e as súas enfermidades, usamos na actualidade a palabra medicina. Os profesionais que exercen esta ciencia son os médicos. Pero que prácticas utilizaban? Eles iban coas mans, facían unha xoa e dicían, mira, este tendón está tenso e porque isto se marchou o hueso do sitio, tal. Era real, estabas aprendendo, estabas aprendendo con esa xente. Xosé Luís, eu teño unha dor aquí no lombo que sobe por aquí polo pescozo, eu non sei, terá solución? Vouche explicar. Mira, na vértebra, na sexta, sétima, pode haber un pinzamento deso que dices de conducir e tal. Está claro de que pode haber varias cousas. O que dices, o conducir é un, o coller unhos pesos cando non temos unha musculatura é outra. Como é o meu caso. Para o meu caso, pero me parece a min que ti, o teu caso, quixera estar eu como un ti, como igual que ti, me entendes? Non me parece a min que o teu caso é un pouco eso de eso. A cousa non acababa de amañarse. Marchei á procura doutros remedios para o meu problema crónico de ansiedade. Contáronme que no mosteiro de San Martiño Pinario, en Santiago, había unha botica na que dende o século XVI se podían atopar algunhas plantas medicinais ben milagreiras. Plantas que curaron monxes, peregrinos e outros doentes. Bueno, pois esta botica é froito dunha reconstrucción que se fixo no ano 2004, pero realmente todos os materiais son orixinais. Os andeis, a caixonería,
todos responden á botica original. Foron construídos en 1804, cando se fixo a última reestruturación da botica e que é na época en que tamén se fixeron as últimas pezas de cerámica e de vidro. Rafael, esta botica conserva botes de farmacia do século XVIII, non si? Conserva algúns frascos do século XVIII, en concreto estamos diante duns albarelos, que son botes cilíndricos ca cintura arremetida, que se usaban para conservar xeralmente produtos sólidos, que son as pezas máis antiguas que se conservan na botica. Ao ser a botica de San Martiño Pinario leva a simboloxía do piñeiro, cas dúas conchas de peregrino, que era o que identificou a farmacia durante séculos. Dentro dos botes de cerámica, xa nunha evolución posterior, encontramos as copas retas e un bote moi específico de cerámica ou de farmacia, da botica, son as orzas, que teñen esa forma globular e ventruda e que conservan aínda restos das lendas que levaban e que identificaban os produtos que contiñan dentro. Conserveiras, as redomas globulares e os frascos que teñen o tapón esmerilado. Cales eran as plantas máis milagreiras para os peregrinos que viñan a Santiago? E entre as máis comuns das usadas polos peregrinos, obviamente están as destinadas a evitar o cansanzo, por exemplo, as estrugas que se usaban para fregas, para evitar o cansanzo, ou incluso as follas de silva para as febres, do romeu, que naquele momento tiña un uso para as picaduras de insectos, é dicir, se facían en plastos cas folliñas secas e con elas trataban as picaduras de insectos. O romeu é un arbusto de olor agradable, follas longas e finas e flores pequenas, moi usado como condimento e tamén como remedio polas súas propiedades digestivas, diuréticas e antisépticas. Na lingua literaria tamén se usou romeu como variante de romeiro, que primeiro significou peregrino a Roma, logo calquera peregrino e finalmente persoa que vai a unha romería. Xa no século XIII dicía o trabador Airas Nunes nunha das súas cantigas: en Santiago, sendo albergado, en mía pousada, chegaron romeus. Este significado, o de peregrino e non o de planta, é tamén o do apelido Romeu. Outra das plantas moi utilizadas polos peregrinos era a chamada erva de Santiago, a Senecio jacobea, que tiña un nome vulgar moi curioso, que era os acapeidos. Era para o tratamento do flato e é unha das ervas que tamén se utilizan nas noites de San Xoán. Outras das ervas que se usaban, por exemplo, eran o ameneiro e o salgueiro, algún deles para facer as plantillas cas que os camiñantes, os peregrinos avanzaban polo camiño. Que non faltaba nunca era un barreño con auga quente e con sal, donde se iban botando tamén algunhas das follas das árbores que consideraban que beneficiaba os males propios do peregrino. Resulta moi curioso ver os plantiñas como os estalotes, que a Digitalis purpúrea, que hoxe ten uns efectos cardíacos recoñecidos e é unha base das medicinas actuales e que naquele momento non se usaba con ese fin, senón que se usaba para as febres ou para o que chamaban mal de corpo. O peregrino incluso chegaron a facer algúns remedios propios. O bálsamo de Niort leva o nome dun peregrino francés que fixo unha compostura con sebo de candela, con auga ardente, con aceite de oliva, que no tratamento dos pés, por exemplo, resultaba moi eficaz. Estas plantas de onde viñan? Os xardíns botánicos do Mosteiro, ou tiñamos outro moi famoso aquí en Santiago, que era o do Hospital Real, que hoxe é o Hostal dos Reis Católicos. Esta botica de San Martiño Pinario leva aberta con destino aos peregrinos desde 1648. E os peregrinos que outros remedios utilizaban? Os remedios dos peregrinos eran moi curiosos. Incluso dende unha tradición máxica había 4 ou 5 pedras que los utilizaban para distintas cousas. Por exemplo, estaba o ámbar, que é unha resina fósil, non é exactamente unha pedra, pero que se usaba para favorecer os ouriños. Tiñan gran tradición as pedras que tiñan forma de cruz, que se utilizaban colgadas do pescozo porque se consideraba que non cansaban, como a calcedonia, porque tamén axudaba a relaxarse e a dormir. En vez de aspirina efervescente, chamanlle aspirina fluorescente, aspirina que ferve. En vez de decir dame un frenador, dime dame un fregador. E a xente me de microsupos de un microbús para a fiebre. Tamén hai unhas pastillas anticonceptivas que se chaman Yasmín, e a xente non se acorda do nombre e dinche, esa que ten nombre de putilla ou de golfa. En vez de cristalmina, pois din cristasol, ou en vez de talquistina, pois os polvos de Santa Cristina.
Un señor fai pouco, pois era un supositorio para o dolor de oídos, en vez de poñer o supositorio, puxo o supositorio nos oídos. A miña pregunta de que tal a encontrara, díxome que tiña infección na vajilla, referíndose á vaxina. O doutor Torrino por o otorrino, e a outra señora que iba o doutor Doncrino por o endocrino, claro. Unha saldeva con alas, que é o analgésico para a dor. Potosic por Pontalsic. Pídenos Fernandol por Fenadol, que é un antigripal, Trambosil, que é unha pomadiña para as pernas por Trombocid. Faláranme duns tratamentos termais que sei que podían ser moi efectivos, uns remedios que funcionan dende a antigüidade. En Galicia hai 102 instalacións termais. Marchei a Tarnoia, na provincia de Ourense, a comprobar as maravillas das súas augas. Dis que saes novo deste sitio. Isabel, que tratamentos recomendades para a xente con problemas de ansiedade como a min? Bueno, xa que tes ansiedade, o primeiro que che recomendaría é un bañiño nesta piscina, por exemplo, para que empeces a ter unha pequena toma de contacto ca auga. A continuación podemos facer unha bañeira de hidromasaxe, despois un chorro, máis que nada para empezar a relaxarte, para relaxar a musculatura, máis ben para preparar o teu corpo para posteriores tratamentos. E cal é a diferencia entre un balneario e un spa? A diferencia fundamental é a auga. Nun spa tú podes encontrar todas as técnicas que nos ofrecemos aquí. O que pasa é que van a ser con auga normal. Nos ofrecemos auga minero-medicinal. Entón dixaches que primeiro é o baño e despois a masaxe. Efectivamente. Imos logo. Imos alá. Palabra. Este é o maimiño, que é o máis pequeniño. Este, o seu veciño, xa temos 2 dediños. Este é o pai de todos, 3 de todos modos. Este o furabolos, cólleme no colo. E este, o matapiollos, dos 5 o máis gordo. E xa estamos todos. Tratamentos médicos, tradicionais, alternativos, ervas milagreiras. No programa doxe aprendí unha chea de palabras relacionadas co mundo da saúde. Confirmei aquilo que dicían os clásicos: o corpo é o noso templo. E tamén confirmei o que din sempre as nosas nais: hai que coidarse. Xa saben, máis vale prever que ter que lamentar. Ata a semana que ven. Ah, claro, perdón. Teño aquí a marca, perdón. Corpo, examen. Sí, xa se está relación. Non se vai cerrar de todo, que senón arranca. Seguro que sei. Dalle. Seguro? Sí.